A nosa historia de amor empezou un sábado que había unha festa, chamaban San Antonio, estábamos ali, as miñas amigas e eu, e veu el. Dixe, bailamos. E así foi. Déjame tomarte de la mano, déjame mirarte a los ojos. José Luis era moi guapo, tiña unha cariña redonda moi bonita, tiña uns ollos moi bonitos, e máis era moi alegre. Déjame a través de mi mirada darte todo mi esplendor. Cando se tin bailar con el, xa lle vin algo, non sei o que, pero eu viña. De feito, eu diseñar as miñas compañeiras. Ai, este che moi veterano, porque daquela bailamos ben así, non se apretaba tanto como ahora, ele xa quería. Déjame quedarme aquí, déjame besarte aí. E dixe, nos damos un beso, e me dixo, pois parece que é un pouco temprano, Porque non quixen que me iban a dar un bico no primeiro día. Te regalo mis piernas, recuesta tu cabeza en ellas. Pero bueno, despois xa no segundo turno xe lle tocou algo. Te regalo mis fuerzas, úsalas cada que no tengas. Seguimos un domingo con outro, claro, aquela non era todos os días, non? E cando aí empezou a relación. Nunca nada te haga falta a ti. Te voy a amar hasta morir. Te voy a amar hasta morir. Dali a aproximadamente 2 meses ou así, estuve embarcado un pouco tempo, pero seguimos escribindo e tal. Sí, mandando telegramas. Mandando telegramas. Sí, porque daquela non había vía satélite. Non había teléfono como ahora. Non había vía satélite. Esas cousas todas. Déjame jugar contigo, déjame hacerte sonreír. Quedei embarazada. E acórdome. E pois ele dixo, mira, vamos a falar con teus pais. A meu pai tiña algo de respeto, pero o meu pai era un home moi serio. Déjame cuidarte, déjame abrazarte. Éramos novos, cando casamos. Eu tiña 18 anos, e ela, pois, tiña 19. Serte moi feliz. Ai, o día da boda foi precioso. O día da boda foi en abril. Úsalas cada que no tengas. Éramos como se fora unha familia, non? Todo moi bonito, moi bonito. Ainda hoxe os invitados que tal, por exemplo, o meu jefe, por di que boda como aquela que non tuvo, non sei por qué. Te voy a amar hasta morir. É fútbol levantando para arriba o mundo, como se suele decir. Puesta tu cabeza en ellas. Sí, Teresa é a muller da miña vida. Te regalo mis fuerzas, úsalas cada que no tengas. O tempo con José Luis foi tan agradable, tan, eu que sei, pasou voando. É o home da miña vida. Volvería a casarme con ele ahora mismo. Si tuvera os 18 anos, É unha maravilla. Te voy a amar hasta morir. Te